Instagram, Historia Agraria e Política do Mundo Rural. Somos un grupo de referencia competitiva da Xunta. Partimos dun grupo de investigación do SUB. Bueno, en realidad éramos dous grupos do SUB que nos fusionamos no ano 2006 nun único. Despois acabamos esa mención del grupo de referencia competitiva da Xunta no 2006 e renovámonos no 2009. E o que os presentamos aquí un pouco algúns datos numéricos básicos para que vos hagáis unha idea. Somos 24 investigadores, somos 16 doutores e 8 investigadores de formación, co cal pensamos un equilibrio. Estaría mellor ao revés, non? 16 investigadores de formación e 8 doutores, pero bueno. En este momento temos 3 contratados en programas productorais, 4, aí está mal, 4 bolseiros de investigación, temos varios colaboradores externos. Traballamos con algunha xente de fora de Galiza. Por exemplo, está aquí Pedro, que é da UTAD, temos outro compañeiro que é da Universidade Nacional de Costa Rica, Wilson Picado, e digamos que, aínda que informalmente teríamos dúas grandes liñas de investigación, ou dous subequipos dentro do grupo. Unha sería a liña, digamos, que ten que ver, en principio, máis co feito de estar hoxe aquí, e co feito tamén de dar impulso á rede, que é a liña de investigación en Historia Agraria e Historia Ambiental. Aquí somos un subequipo de 13 persoas, e despois temos outra liña, que tamén vos presentarei logo brevemente, dedicada á historia política e social do mundo rural na idade contemporánea, na que hai traballando 11 persoas. En realidad, isto de 13 a 11 é bastante laxo, senón sería absurdo que non houbera unha confluencia de intereses, de temas, etc., entre uns e outros. Aquí un pouco tamén, seguindo con estes datos numéricos, queríamos presentarvos un pouco a nosa situación actual en canto a proxectos e a contratos nos últimos anos, en convocatorias competitivas e despois en convenios e contratos con empresas, centros de investigación. E aí falta tamén, queríamos falar o número de teses lidas. En este momento estiven calculando de memoria, creo que temos aproximadamente sobre 10 ou unha dúcia de teses en curso, porque en realidad tamén o cal corresponde con un número de investigadores moi amplo no grupo. E despois, comentarvos tamén un pouco, aí tenes un pouco o noso volume de publicacións nos últimos anos. As de 2010 non están todas. Tamén quería destacar un pouco a nosa vocación por difundir socialmente o coñecemento que xeramos, que evidentemente ten moito que ver cos obxectivos da rede. E, bueno, isto un pouco dicir tamén, está feo falar de cartos, non? E ademais, habendo enxeñeiros e economistas aquí imos a ir mal parados, porque somos un grupo que dentro de os grupos en humanidades estamos conseguindo acabar unha certa regularidade na contratación de investigación, o cal non é especialmente fácil no ámbito das humanidades, e agora aínda menos. Nesta presentación, unha vez superados un pouco estes datos básicos, nós evidentemente como grupo o que, bueno, vou explicar aquí un pouco, vou parar un pouco máis de engademento nas nosas liñas de investigación. Temos por un lado o que serían as liñas de investigación, xa falamos algo desto nas xuntanzas previas, non? As liñas de investigación en Historia Agraria e Historia Ambiental, evidentemente o que nos podemos aportar, penso eu, a esta rede é basicamente a nosa capacidade para traballar coa dimensión temporal, non? Nun sentido histórico, non? Esa capacidade para traballar co tempo, non? Unha liña serían os mecanismos e formas de manexo da agricultura orgánica avanzada no longo prazo para os agroecosistemas atlánticos. Outra máis recente ten que ver coa caracterización do modelo de desenvolvemento agrario propio da Revolución Verde ou industrialización da agricultura a nivel tecnolóxico, ambiental, social, institucional. Tamén, isto insistirá bastante despois pola tarde, no valor histórico. Evidentemente, esta terceira liña relacionase directamente coa primeira, non? O valor histórico dunha agricultura sostible, propostas de actuación concreta para o presente dende o noso coñecemento precisamente desa agricultura orgánica avanzada no pasado. Tamén temos unha liña de especialización bastante potente en políticas forestais e na propiedade, en a xestión e manexo de espazos forestais para todo o século XX e tamén para o século XIX, a través do Estado de Jesús Balboa. E, últimamente, outra liña recente en este ámbito, da que logo falarei un pouco máis, ten que ver coa relación entre mobilización política
procesos de construcción da democracia e conflicto non só, pero en boa medida socioambiental no período do final do franquismo e da transición. Isto sería, digamos, as liñas que nos relacionan máis ou que nos inciden máis ou mellor, ainda que non só no que sería o noso contacto coa historia ambiental. Despois vou explicar isto un pouco máis polo miúdo tamén nunha perspectiva intrahistórica do propio grupo. E despois teríamos tamén o lado máis social e político, que estas grandes liñas que temos aquí, que aparecen, hai algunha que parece todo, tería que ver basicamente co estudo histórico das dinámicas sociais e políticas do mundo rural, desde os procesos de nacionalización ata as actitudes sociais dos labregos durante o franquismo, pasando polo artellamento da sociedade civil rural na idade contemporánea, etc. Un pouco o que queríamos explicar aquí o que queríamos explicarvos aquí un pouco imos facer un pouco un exercicio de egohistoria ou de intrahistoria para explicar un pouco a xénese e a evolución do noso grupo de investigación no que fai ou no que está máis en relación coa historia agraria e a historia ambiental. Como grupo de investigación ou como estrutura de investigación máis ou menos estable, teríamos alrededor de 30 anos e teríamos un feito, se se quere, totémico fundacional, que sería o libro de Ramón Villares, A propiedade da terra en Galicia, a partir do cal se deseñou xa daquela unha especie de axenda ou estrategia de investigación a medio prazo que en realidade con renovacións sucesivas chega ata hoxe. Despois falarei de xeracións dentro do propio grupo de investigación. En aquela xenda de investigación estaban temas como a reforma agraria liberal, o estudo do ortellamento social dos valores e utilidades dos bens comunais, o estudo da relación entre ciencia e agricultura e da innovación tecnolóxica, o artellamento da sociedade civil campesiña ou o impacto dos retornos da migración sobre o mundo rural, que temos aquí nesta mesma sala, nesa foto. Digamos que ese sería o feito fundacional. Tamén así cunha vocación cronolóxica, podemos falar de que temos unha segunda xeración dentro do grupo. Aquí temos un exponente claro da segunda xeración, que sería Tito, tamén estaría Xesús Balboa, estaría Aurora Tiaga, con traballos moi relevantes entre os anos 1990-2000, incluso un pouco antes, fines dos 80, e con toda unha serie de liñas centrais. Unha que eu penso que nos enlaza moito e moi ben con bastantes dos que poden ser os intereses dos outros grupos, ten que ver efectivamente coa evolución histórica do monte comunal a nivel galego e a nivel español, a través dun libro que foi un referente a este respecto, que é o Monte en Galicia, de Xesús Balboa. Ali enfatízase no estudo das formas de uso campesino do monte comunal, especialmente nos procesos e prácticas de fertilización, que é algo que agora queremos retomar a través de investigación que vai encetar Bea. Tamén hai bastante traballo feito sobre a historia dos lumes forestais, as causas, racionalidade, o uso do lume no monte, etc. E despois outra liña ten máis que ver non tanto coa xestión dos espazos colectivos e dos bens comunais dentro das comunidades rurais, senón coas políticas públicas cara ao mundo rural, a través fundamentalmente do traballo de Eduardo Rico Boquete, que estudou a fondo a política forestal española para o século XX, especialmente na que non só para a ditadura de Primo de Rivera, para o franquismo, e da que eu penso que enlaza bastante ben coas preocupacións do grupo que queremos reflexionar a través desta presentación, o impacto ambiental nas repoblacións, a perda de biodiversidade, etc. Ben, despois teríamos dentro desa primeira xeración outra liña forte, sería a análise dos procesos de innovación tecnolóxica na agricultura atlántica, a través fundamentalmente de Labregos con Ciencia, do libro de Lourdes Fernández Prieto, que estuda a escolla selectiva e relacionadas as innovacións por parte dos labregos no contexto dunha agricultura orgánica avanzada. E teríamos un paso máis aló, que sería o traballo de David Soto Fernández, que está a cabalo entre a segunda xeración e a terceira xeración de Istarga, e que a súa, entre comillas, a súa marcha, entre comillas, do noso grupo de investigación por motivos profesionais, supuxo no seu momento tamén unha quebra importante para nós, que estamos intentando agora mesmo, tamén colaborando con ele, estamos intentando retomar un pouco
o camiño dentro da historia ambiental onde quedou a través do seu traballo, onde efectivamente o que demostra na súa tese, que está publicada como Historia dunha agricultura sustentável, é o carácter sostible da agricultura orgánica e explica os procesos de intensificación orgánica no longo prazo, dos séculos XVIII ata dende mediados do século XVIII ata a quebra que supuxo a Guerra Civil. Agora mesmo estáse perfilando unha terceira xeración, unha nova xeración, que iría de 2000 a 2010 aproximadamente, na que está Ana Cabana, na que podo incluir eu, na que está Antón Santos, na que podemos incluir tamén a Pedro, ou mesmo recentemente a Alba Díaz e a Araceli Freire, e tamén a Bea, que está traballando con algunha serie, digamos, de novos temas. Algúns destas liñas tamén se están relativamente afianzadas. Por exemplo, que nos manteñen un contacto se cadra, son esta terceira xeración un pouco unha síntese entre a historia agraria e a historia ambiental e a historia social e política do mundo rural. Non é que as anteriores xeracións non foron unha síntese, pero digamos que aquí ao mellor hai unha deriva un pouco máis cara ao político-social. Por exemplo, estudamos, están bastante ben caracterizadas, seguindo a liña que marcara Eduardo Rico, as actitudes de resistencia ao franquismo e ao conflito socioambiental, cunha presencia sobranceira do monte, ainda que non son. Temos estudado outros conflitos ambientais que teñen que ver coa expropiación, co cambio de uso, co paso do uso agrario, dos modos de uso, dun modo de uso agrario a outro industrial, coa expropiación de espazos comunais, por exemplo, para a realización de explotacións mineiras, coa construcción de encorros, temos aquí bastante adiantados ao respecto. E despois teríamos tamén outra liña que estamos traballando, que é a imposición do modelo de agricultura industrial na Península Ibérica dos anos 50, e o choque desta lógica coas lógicas da agricultura orgánica avanzada, os traballos de Fernández Prieto a este respecto, a tese de Wilson Picado, que pon que traballa sobre este tema, pero poñendo nun marco comparativo con México e con Costa Rica. E despois outra liña na que estamos traballando recentemente, na que traballa especialmente Alba e Araceli e Meiseu, sería o caso de os procesos de amorización política, ou mellor dito, os procesos de construcción da democracia e da ciudadanía no mundo rural galego, nunha perspectiva na que se analiza a intersección entre movilización política e conflicto social. Este conflicto ten varias caras. A cara fiscal, a cara productiva, que ten que ver precisamente con ese cambio de comparativo, ese cambio de paradigma cara a unha agricultura industrial, e a cara ambiental, que sería a que pegaría un pouco máis con algúns dos intereses que se poden presentar na rede. E agora que, un pouco onde estamos, o que queremos facer, en isto vai concretar máis algunha proposta dito pola tarde, Pois queremos traballar, por exemplo, citaba outro día os traballos de Ana Cabana, ten un traballo moi interesante, por exemplo, sobre a evolución histórica das paisaxes e a desaparición das sagras. Queremos traballar tamén, evidentemente, seguir afondando, porque temos adiantado, pero cumpre, queda moito traballo por facer no coñecemento dos mecanismos e formas de manexo da agricultura orgánica avanzada. Queremos, evidentemente, traballar, en isto tamén insistimos moito outro día, no valor histórico de unha agricultura sostible, a través de recuperación de coñecementos do pasado, de ver a súa potencialidade, aplicabilidade e viabilidade no presente. Aí temos algún exemplo, Ainda que despois falaremos algún máis. A práctica de agricultura ecolóxica en contextos urbanos, pensando sobre todo na supervivencia de moitas explotacións de agricultura a tempo parcial, ou mesmo nas iniciativas políticas que hai de práctica colectiva da agricultura con criterios ecolóxicos en algúns concellos. Tamén outro campo importante para nós é a preservación patrimonial das construccións agrarias tradicionais e piscícolas. Precisamente aquí que estamos en Arbo, contemplaríamos, por exemplo, tipologías como as pesqueiras, por exemplo, ou os caneiros que hai en outras partes do río Miño, sobre os que tamén ten traballado a na Cabana. Con isto, isto sería un pouco uns datos básicos do grupo e onde cal foi a nosa evolución durante estes últimos 30 anos. Bueno, pues ya sabéis el resto, 3 minutos, 15 minutos y ahora para profundizar en el financiamiento significa preguntar o si no hubiera nada que preguntar, pues vamos a titular.
Somos moi coñecidos. Sí, bueno. Estamos fartos de ver. Bueno, eso non seguimos os seguintes, está, non é obligatorio, pero tamén explicado, non vai a hora.